Amigas, amigos, familia, hoxe vou ler un poema de un escritor inglés que se chamaba William Ernest Henley, que viviu no século XIX. Este poeta foi amigo íntimo de Robert Louis Stevenson, o maravilloso escritor da Illa do Tesouro, e non en van baseou un dos seus personaxes principais, Long John Silver, na figura deste poeta. O poema que vos vou ler hoxe probablemente o coñecedes moitas e moitos, pois saía recitado na película Invictus, na que se narraba a vida de encarceramento de Nelson Mandela. E parece ser que Nelson Mandela acostumaba ler este poema para darse azos a sí mesmo para superar a situación na que estaba. Non é mal momento, entón, ler este poema tamén para darnos uns aos outros, unhas ás outras, azos, forza para superar esta crise na que estamos. Agardo que vos guste. Máis alá da noite que me cobre, negra como o abismo que hai de polo a polo, dou grazas a todos os deuses que poidan existir pola miña alma inconquistable. Na letal garra da adversidade nunca me laiei nin berrei. Aínda estando sometido aos machadazos do destino, a miña cabeza está ensanguentada, pero ergueita. Detrás deste espazo de cólera e bágoas, onde se ocultan os terrores das sombras, a ameaza dos anos, porén, atópame e atoparame sen medo. Non importa como de estreito sexa o vieiro e que o camiño estea cheo de castigos. Eu son o dono do meu fado. Eu son o capitán da miña alma. Un bico grande e ata pronto.